Xullo, finales de xullo, pois o liño xa maduro, pois hai que arrincalo, a arriga. Tamén en grupos, pois íbanse ao campo de liño e arrincase. Como vedes, se vos achegares, sobre todo despois, como se invito a chegarvos a todas as mulleres, o liño non é unha colleita que se segue, como se facía co pan, co trigo, co centeo, senón que se arrinca toda de raíz. Por qué? Porque hai que aproveitar a maior parte da febra que está no seu interior. Entón, pues, desde a punta hasta a raíz. Arrancábase e despois cun peine vertical sacábaselle a vaga. Sacábaselle a vaga, que era a que conservamos para o próximo ano sementar. Despois de que o liño queda limpiño, lévase ao río durante 9 días. Somérxese nesta zona, digo, ao río. Somérxese durante 9 días, se metíanse mollos ali, os lagueiros, e cubríase con pedras para que non nos escapara con ele. Digo aquí, o río, porque noutras zonas empregábanse pozas do liño, donde somerxía. O liño por diante para andar, mas estou certo de que eventos como a Tasca do Liño contribúen a tomar conciencia do importante que é preservar esas manifestacións etnográficas e que non queden convertidas únicamente en expresións museísticas ou unha festa anual, senón no motor de actividade que multiplique a súa existencia e chegue á xente máis nova, e para iso é necesario o apoio decidido das institucións públicas, a colaboración de empresas privadas e que os e as cidadáns apostemos pola calidade duns tecidos inigualáveis por parte de ningunha multinacional da moda, porque a Tasca do Liño non está suxeita a modas. É atemporal, ou como di Castelao, é eterna. Traballemos para que... Os asistentes iban a responder. Ademais deses parafeos, desas xuntanzas, ese achegamento entre unhos e outros que había na foliada, había xuntar levarlle o tascón de datos e detalles que podían ser interesantes. Temos un segundo pase pola tarde e tamén, se quedou con ganas de probar, pola tarde tamén pode facelo. Pues levo así, pero necesito volver a plato. No levo. Entón, vale, igual un destino destos. Digo, porque o mellor se a levas así, xa mesmo na casa...